Máis de 70.000 persoas en Galicia sofren de Alzheimer ou algún outro tipo de demencia que implica, ademais de perda de memoria, cambios no comportamento. En Lugo e provincia, 11.000 persoas apadecen e as súas familias. Cada 21 de setembro se celebra en todo o mundo o Día Internacional do Alzheimer. Aquí tamén, pero iso sí, este ano dun xeito atípico por morto COVID. Vamos a utilizar as redes sociales o máximo posible, e entre a ver se podemos poñer algunha mesa informativa fora de eso tamén pedimos ao ayuntamiento e máis a deputación se nos pusieran poñer nas fachadas o noso o os nosos colores. O obxectivo fundamental da celebración do Día Internacional do Alzheimer é o de concienciar a cidadanía e dar visibilidade a unha enfermidade que cada día sofren máis persoas e a idades máis temprás. En Afalu, a pesar das novas restriccións pola pandemia, non deixan de atender os usuarios 70 soamente na cidade de Lugo. Cerramos fai 15 días outra vez pola restrición xa aquí na área de Lugo e seguimos traballando lóxicamente por teléfono, un contacto seguimiento diario casi. Si, sí, mandamos estimulación cognitiva, calquer tipo de actividade, xeronto gimnasia, incluso para as familias o que necesiten pautas de cuidados, etcétera. En Afalu xa teñen todo preparado para volver a recibir os seus usuarios e continuar traballando para loitar contra a evolución da enfermidade en canto as autoridades sanitarias o decidan.